Rosita de Penelas. En toda esta alegría, música... Nos vamos, Nos vamos de vacacións. Vámonos de Pero estou vacacións. eu aquí, faredesme caso. Mira como Séntense, veño. señoras e señores. Mira séntense. como veño. Que foi, Rosita? No. Pero vaya pinta, Que look máis... Pero isto que terá que ver co... Non estou despistado, interesante. Expectante, querida, expectante o look. Expectante. Que dixo? Que ten un look moi interesante. O lux sí, interesante. Expectante. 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 Dixo ela. Bueno, estou despistado, a verdade que non teño nin idea eu de... Mira, Xosé Ramón, A ver, a xente pensa, a ver. sabes, que... A ver que di Rosita, a ver que que di. o mundo das obras, pois no verán, pois estamos aí a forrarnos e a gañar cartos. E iso é porque non coñeces ben o mundo das orquestras. Home, o mundo das orquestras un pouquiño nada máis, o das obras nin idea, pero aínda así, non sei que ten que ver todo isto. Pois ten Un que pouco ver perdido, non? que a xente pensa que no mes de agosto nós estamos facéndonos de ouro, aí veña a acabar piscinas infinitas. E mentres eu estou alicatando un jacuzzi no Milladoiro, hai xente que canta, por cantar coas bragas máis apretadas que os tornillos dun submarino, gana 3 veces o que gano eu, e cantan desafinado. Bueno, Pero- oye, Rosita, Que nos queres dicir? Que queres montar unha orquesta ahora? aí lle deches. Esa é a idea. Veño presentar un proxecto. hombre. Hoxe nace Penelas Experience. Espectáculos. Penelas Experience, Espectáculos. espectáculos. Que che parece? Pero ti sabes cantar, Rosita. Pero perdona, eu levo 30 anos cantando as 40 a Penelas. Vou saber cantar. Bueno, Rosita, non é igual. Home, que non é igual, non, é parecido. A ver, non vai ser igual. Non. A min, se son capaz de que se me escoite polo ruido do ruido dunha radial, non vou ser capaz de cantar un reggaetón que esos cántase cucú. Mira, a ella le gusta la gasolina, toma más gasolina, a ella le gusta la gasolina, dale más gasolina. A ver, un cantante é un profesional serio que se ten que formar e preparar. Hai que saber proxectar a voz, que digo, Proxectar. Proxectar a voz. Proxectar. Ai, queres proxección? Queres proxección, Xosé Manuel? Pois para a proxección. Xosé Manuel. É igual. Penelas! Trae os azulexes para o cuarto de baño, mamalón! Penelas! Ese saco de cemento que se vai poñer duro! Penelas, o taladro! Pareceche proxección abondo? É sin micro, todo a pelo. Eu creo que eso é berrar. Ai, que mala envexa, aita niña, que mala envexa. Eu teño un diafragma que é como un compresor de 2 cabalos. O único problema é que se me dispare a potencia e pete o diferencial. Que? Que me saia o aire polo outro lado. Bueno, Rosita, tan explícita, tan fina como sempre, Dios mío. Sí, caracterízome por eso. Bueno, que vamos, veña, o espectáculo, non sei, a ver, non sei que isto. Pois nada, que vamos a montar Vale. unha cousa maravillosa, ti sabes, unha cousa que vai quedar en familia, vai ser a primeira orquesta galega a 2 alturas, como aos pisos. Ah, A 2 alturas. Se funciona nos pisos, por que non vai funcionar unha orquestra, Rosita, porque unha orquesta non é un piso. Ai, non é un piso, non. Ti sabes que, hai orquestras que teñen, hoxe en día teñen, ascensores, escaleiras, plataformas, elevadores, montacargas. Hai máis obra civil encima dos escenarios que no polígono do Tambre, non che digo máis. Só lles falta a cédula de habitabilidade. Mira como as túas obras. claro. En nas miñas obras teño algún cantamañanas e algún artista, pero polo menos non me piden máquinas de fume para botar un falso teito. Correcto. Pero correcto. mira, Rosita, con quen vas cantar? Ai, vou cantar eu e meu irmán pequeno, Fernandito. Anda. Sí. Pero teu irmán canta. Bueno, cantar, non canta moito, pero ten unha presencia escénica que ti pos en riba dun palco todas as orquestras que leva Lito é sopa de sobre comparado co meu irmán. Bueno, pues isto é importante. Ten unha presencia, meu irmán, queredelo coñecer? Xa, hombre. Espera, si non Fernandito! queda outra. Estamos Fernando, desexando. ven, é un pouco tímido, ven, Estamos Fernando. desexando, claro.
o irmán de Rosita, Fernando Román. Aí está. Pero que Meu irmán. sorpresa! ¿Qué tal? Ai, claro, Hola, ¿qué por tal? eso do dúo da altura. Doble altura. Este é o pequeno. Este é o pequeno. Sí, Do pequeno. O sea que... estoy por medrar. Esta Está, noite... xa. Aínda está medrando. Imos facer a estrea Sí, de imos estrear Penelas aquí. Experience Temos un temazo, Show. verdad, Fernando? Un temazo preparado Qué ben, que ides qué ben. flipar. Sí, estupendamente. Despois volvemos, Ah, que Non bien. o verdades, Pues estupendo, ¿no? Que ben preparamos. Que ben. Perdón, Unha cousiña. dime. Usted a quen se ven tatuar? Quen eu tatuar? No. Gallo, se vas tatuar? No, disculpa. Ti que Canto máis ti vello. es Sara, sí que me dixeron está Sara que vai tatuar a alguén. No, a mí non. Sí, a mí dixeronme que era o presentador. No, xa preguntarei, Sara. Un aplauso para Sara Romay, por favor. Moitas gracias. Bueno, podes te sentar, eu xa lle preguntarei a ver a quen lle toca, Sara. Bueno, agardamos que chegue ese espectáculo, Moi ben, Vale, vemos desexando. despois. Vamos preparando. Veña. Desexando. Son un teléfono aí, non? Oh, Rosita, por favor, que disgust, que pasa? Que pasa? Non me fagades falar, deixádeme. E ese Non me fagades falar. pranto, ese... Deixádeme pasar a miña pena en soidade. Pero, Rosita, onde vai teu irmán? Non me fales desa rata inmunda, dese animal rastrero, desa escoria da vida, dese... Non me fales. Dios mío, Fernando, que lle fixo? Pero, Rosita. Iban facer un dúo esta noite, non? Íbamos facer un dúo, íbamos. E cantar xuntos. Pero acabou con todo. Isto é un fin dunha era. Isto é peor que cando se separaron os de Mecano. Vamos ver, Rosita. Si non chegastedes nin a debutar, que pasou? Pois pasou o que pasa sempre nas orquestas, Aitana. Pasou que se lle subiu a fama á cabeza. Empezou a mirar a todo o mundo por riba do ombreiro. A ver, sendo xustos, os saltos que sajaste eso xa pasaba, o difícil sería que non. Pero que queres? É un desagradecido, sinvergüenza. Vaya. Xa que non hai dúo esta noite, non? Bueno, a ver, entón que... E como arreglamos o Que vas tema facer? de hoxe? Pois que vou facer? Que vou facer? Sufrir en silencio, que vou facer? Se ainda quería cambiarlle o nome ao grupo e poñerse el, chamarse Romay Cumbia Pop. Romay Cumbia Pop, manda carallo. Que mal gusto, pero quen pensa que é el? Tania Beiras ou... Vale. Pero a ver... Mira, Rosita. Coi. Marchou así sin máis, No, no, no. desapareceu sin máis. mandou un comunicado. Coita, bueno, polo coita, menos. Mandou un comunicado. Coita, Bueno, coita, algo é algo. Alguén terá que Fernando cantar esta Romay noite. comunica a súa saída de espectáculos Penelas Experience para explorar novos retos profesionais e desenvolver unha proposta artística máis persoal. Que é a máis persoal? Máis persoal son os pelos dos collos! Son máis persoal. Xa que canta só esta noite, Fernando. Agradecido. Bueno, e que vas facer, Rosita, entón? Pois que vou facer eu que sei. Eu xa tiña un bolo este sábado, parrillada Lolito. Non, e a actuación desta noite, claro. Tiñamos un bautismo o domingo. Non sei, mira a él, se lle parece, porque eu con el non quero nada. Pero eu digo-vos unha cousa, Sí. Rosita de Penelas non se rinde tan facilmente. Sí, vemos. E a Deus poño por testigo de que Rosita de Penelas vai actuar. Aí, moi ben. Aí, Entón que? Hai espectáculo, hai espectáculo. Vas ir cantar sola, Aí, ou que? fora. Vas ir? No. Fernando que vaya polo outro lado. Eu sola non que non me atrevo, pero... Entón, con quen vas cantar? Pois é que falei cun primo meu, Tito chamase. E canta. Un curmán, Tito. Canta, a ver, non se lle pode pedir todo, entendes? Ten outras cousas, e sobre todo ten dúas cousas millores que o outro. Que cousas. Cabe no coche Ah, bueno, é un punto, e cobra 3 veces menos. Bueno, outro bo punto. Come menos, en fin, todo menos. Bueno, todo. Cantar Está non ben. canta moito, pero o outro tampouco, Así Bueno, que... outros xa veremos logo, a ver como Queredes canta. coñecelo? Estamos Sí, preparando. home, claro. Tito, Aquí. Tito, ven, claro, ven, Tito, aí ven. Momentito! Xa sei. Un placer, Tito, un placer. Gracias.
Xa sei o que ides decir. O tu hermano. Xa sei que ides decir que non é Fernando. É como a metade. Bueno, pero xa vos digo que ten outras cousas. Xa teño moi ben entrenado, Estupendo, Ai, estupendo, sí. estupendo. Ti acordaste da coreografía, non? Sí, todo, Pois ves, total. perfecto. Queredes que vos fagamos un desco? Por favor. Un pequeno adianto, tal vez. Música, maestro! Derecha, derecha, izquierda, galla, volta, volta, arriba. Pelea, pelea. Fuerte aplauso para Penedas Experience Show. Bueno, non veremos a Fernando pola súa parte, porque como se separaron, en vez dun número, ahora temos... Ahora temos dous. Temos o de Italia e o de E o de Fernando. Romai. Bueno, pero máis Bueno. adiante, máis adiante.